en Santa Comba para intentar levar a cabo, despois de ter unha reunión na Federación co señor alcalde deste excelentísimo concello, para levar a cabo o Rally Mix Terra de Sallas para o día 26 e 27 de setembro. Espero invitar a todo o mundo, a todos os veciños, para que veñades a ver unha especialidade nova, unha especialidade que importamos de Irlanda, que son os Rally Mix, que están en alza na Galicia e que pódese participar cun automobilismo low cost, un automobilismo barato para todos os públicos e, sobre todo, para a xente do autocross, para a xente que comeza nesta grande actividade do automobilismo deportivo de Galicia. Hola, son Cándido Carrera Esteves, son o presidente da Comisión de Rally Mix da Federación Gallega de Automobilismo e me atopo aquí neste precioso concello de Santa Comba, bueno, pois, diseñando un pouco o recorrido do que será esta primeira edición do Rally Mix de Santa Comba. Quedei campeón do mundo junior no ano 2012, terceiro no 2013 e, bueno, desde aquel entón, pois, dedico profesionalmente a esta actividade. Este ano estou embarcado en 3 proxectos diferentes. Estou dentro do equipo Peugeot España, un equipo junior onde estamos facendo o desafío Peugeot Francia, 208 Rally Cup, un equipo dirigido por Carlos Sainz. Despois estou tamén participando no Campeonato de España de Asfalto coa piloto andorrana Amalia Viñes. Tamén participo no Campeonato de España de Terra co piloto orensano Francisco Javier Pardo con Subaru e, bueno, na primeira parte da temporada fixémolo bastante ben e, bueno, son, digamos, estes dous últimos campeonatos que vou compaginando co desafío Peugeot e, bueno, a veces tampouco podo facer enteiros, pero, bueno. Bueno, a verdade é que estamos contentos con esta mañá de traballo, xa que nos topamos unha zona especialmente divertida para este tipo de eventos, xa que ten moitísimo cambio, carretera asfalto, e ten zonas, sobre todo en terra, moi reviradas e moi bonitas. Usar, digamos, o punto álgido de automobilismo en Santa Comba como o seu circuito, ¿no? Eso creo que vai darlle un plus de, non sei, de diferencia co resto do Rally Mix e, bueno, está moi preto do que é o contorno urbano, o recorrido, bueno, espero que sea do agrado de todos os pilotos e do público. Bueno, básicamente optamos por esta modalidade Rally Mix porque levamos moito tempo organizando o campeonato de autocross. Seguimos desta ocasión, creo que facer un proxecto importante que vai a mobilizar a moitísima xente para Santa Comba e vai a ter unha repercusión moi amplia tanto no mundo do deporte como creo que tamén en beneficios económicos porque contamos que se vai a mobilizar en torno a 250-300 personas para organizar este evento. O coste vai a ser relativamente baixo porque esperamos contar con un patrocinador que en breve diremos quen é e entonces vamos a facer este evento a un coste casi mínimo para o concello.